Este ano tampouco haberá festa da filloa aquí no recinto feiral Manuel Vila debido ás restriccións sanitarias que están vixentes a día de hoxe. E si esperamos que a xente manteña o espírito da filloa do 1º de maio elaborando as súas filloas nas súas casas. Son 2 anos seguidos xa sin facela e, bueno, a xente sí que ten un pouco de tristura por non poder estar aquí no recinto feiral Manuel Vila. Aquí facemos as fillogas en planchas de ferro e son cuadradas, normalmente por aí son redondas. Os ingredientes do amoado é auga, fariña, huevo, aceite e sal. Preparamos a plancha, son está con calor, despois untámola con aceite, touciño ou que se queira untar. Botamos a primeira planchada, que se chama así, a primeira planchada. Despois xa se vai cocendo, virámola, cortámolas, así en 4, virámolas e cocémolas polo outro lado e despois sacámolas. Porque me aprendeu miña mai, xa desde sempre, eu xa sabía fazer fillogas, cando vin fazer as fillogas a movimento. Pois o secreto é facelas con moito cariño e non ten outro secreto, despaciño, con moito tempo, para que se tosten ben, pero non se queimen nin queden crudas e para que se teñan estupendas. Para nós un día grande, reunímonos moita xente, moitas filloeiras. Algún ano faise unha escuela para que os nenos máis pequenos aprendan a facer as fillogas. Entonces, xuntanse aquí os que queren vir, veñen 2 ou 3 filloeiras e enséñanlles, encántalles aos nenos aprender desde pequeniños a facelas. Ademais das fillogas, tamén temos churrasco para complementar un pouquiño a festa. Temos aí sobre 10 ou 11 personas facendo churrasco e outros salando e repartindo e botando nas planchas e os outros encargámonos de preparalo. Preparamos sobre 1200 kilos, sobre 200 de criollos e chorizos, repártese sobre unhas 1500 ou 1600 racións. Queremos este ano manter vivo o espírito da filloa, entonces partindo da base do que fixamos o ano anterior coas fotografías, da xente facendo filloas e churrasco nas súas casas, o que imos facer este ano é convocar un concurso estrictamente na filloa para que a xente, pois, coas fotos que tanto nos dá da elaboración, como do cando se prepara o amoado, como de cando se comen, pero centradas única e exclusivamente na filloa, pois para eso, para manter vivo o espírito desta festa. A festa da filloa nace no 92, un pouco en principio para recaudar fondos para a festa da Moesmo, que se celebraba antes no mes de xullo, e a implicación da veciñanza foi medrando ano a ano e iso tamén lle deu un pulo importante á festa da filloa, que inda que coincide a comisión organizadora tanto da Moesmo como da filloa, pois teñen 2 personalidades radicalmente distintas e propias. A implicación da veciñanza é bastante importante, non só dos veciños de Moimenta, senón dos povos ao rededor, e a partir de aí fomos avanzando e ampliando o programa, pois tanto co concurso de debuxo e relato da filloa, como con temas de cans da caza, e outra serie de cousas que se foi ampliando o programa que deu lugar así a que no ano 2008 lográramos ser recoñecidos como Festa de Interés Turístico de Galicia. E a partir de aí, bueno, pois a implicación da veciñanza seguiu aumentando, de feito, moita xente de toda Galicia o 1º de maio aquí ao recinto feiral Manuel Vila.